E como che foi o tema do amor hasta agora? Ben e mal ao mesmo tempo. Houve, pois digo, tres rupturas na mesma redacción. Éramos compañeros do mesmo centro de estudio. Cando coñecín, non me planteara nunca ver o coso este, unha chica ve a un chico, non, era un amigo. Foron 7 anos de felicidade hasta o punto de que chegamos a comprometernos. É o que, verdad, non creo moito nas segundas oportunidades. Non son moi amigo delas de entrada. Pero Eu non xeralmente creo na segunda oportunidade. Eu ter a ilusión, estar enamorada hasta as trancas, pois... É o que teño medo tamén un pouco, eu, nas relacións. Que empece ben, pero depois co paso do tempo, eu teño medo a que me fagan dano. Creo que o medo que fai é estancarte. Quedaste aí parado. Quedaste aí parado e non te has avanzado. E se tes medo e queres ese contra o amor, non vas poder. Pensas no malo que pode ser no futuro e se quedas con eso, igual provocas ti que veña todo o malo. Eu teño sempre esperanza por... A pesar de todo o que pasei, a ilusión por encontrar o amor non me pedo. Eu tampouco. Non podo ser falsate de dicir non me fijo no físico. No físico fijaste sempre, pero podes ter un bo físico, pero daqui cero. Eso non quero tampouco. No meu caso, no primeiro que me fixo é na sonrisa da persoa. Moi natural, o sorriso de Maribel é moi natural. É máis a forma de ser que para min que tamén é moi importante. Que sexa boa persoa, que sexa traballadora, responsable e que sexa sobre todo sincera. Non son moi exigente tampouco neso porque tampouco podo ser. Eu tampouco, o único a gen que se teño algún beixón polo que sexa, tire. Exacto, unha persona ten que dar todo o que poda pola outra parte e viceversa. Pois eu tamén son moi mimosa, igual en exceso. Iso é porque a mí me gusta. Entón, Gústame que me abracen, como quen di. o máis tempo posible que vaya a estar abrazada, Millor. vamos.